pasome por aquí para animarvos a todas e a todos a ir este domingo ás 5 da tarde a ver o partido do Estradense. Animovos de corazón, porque hai que animar ao noso equipo, darlle moitísima forza e estar presente en este tipo de actos. Así que un biquiño enorme e a disfrutar e moitísima forza.